Hola, soy Ana y soy microbióloga. Y a mí lo que me gustaría saber es cómo se hace para calcular cuántas bacterias tenemos en el cuerpo y si es verdad que tenemos más bacterias que células. O corpo humano está ateigado de bacterias que viven dentro e sobre nós, que son esenciais para a saúde e o equilibrio do noso corpo. Estímase que hai aproximadamente sobre uns 39 billóns de bacterias nun corpo humano. Pero, como se fan estas estimacións? O cálculo deste número baséase en estudios científicos que estiman a densidade das bacterias en distintas partes do corpo e compáranse co volume ou superficie deses tecidos. Deste xeito, unha das primeiras cousas que deberíamos facer para calcular o número de bacterias no noso corpo é identificar aquelas zonas nas que hai maior densidade bacteriana, xa que as bacterias non se distribúen polo corpo dun xeito uniforme, senón que hai determinadas zonas nas que se concentran máis, que son o intestino, a cavidade oral, a pel e o tracto uroxenital e o respiratorio. E en que zonas se concentran especialmente máis? Pois no intestino, onde podemos atopar entre o 70 e o 90% do total de bacterias que temos, e sobre todo principalmente no intestino groso. E outra área tamén é na cavidade oral, que debido ás condicións de humidade e ao ser tan xenerosa en nutrientes, é outra das zonas nas que podemos atopar millóns destes microorganismos, aproximadamente 100.000 millóns. Unha vez identificadas as zonas clave do noso corpo nas que se concentran a maior parte das bacterias, entón teríamos que estimar a densidade bacteriana en cada unha desas áreas. Isto é, estimar cantas bacterias hai por unidade de volume ou superficie. Para facer esa aproximación hai varios métodos. Un deles é a proba estándar de conteo en placa, que consiste en diluir unha mostra desa zona do corpo ata que as bacterias estean o suficientemente diluídas como para contar con precisión. Deste xeito, supónse que cada célula bacteriana está o suficientemente separada das demais como para desenvolverse nunha soa colonia discreta, como estas de aquí. E así, só deberíamos contar o número de colonias resultantes para determinar o número de bacterias que poden crecer baixo as mesmas condicións de incubación. E con todo isto, que obtemos? Pois conseguimos unha aproximación do número de bacterias por mililitro ou gramo de área que queremos estudar. Pero cabe mencionar que para calcular a densidade bacteriana nunha zona do corpo implica a toma de varias mostras da zona, o seu cultivo e a aplicación de modelos estatísticos como a distribución de Poisson para obter unha estimación. E todo isto para calculalo para ese individuo concreto do que estamos extraendo mostras. Así que, se queremos dar unha estimación para unha persoa calquera e non para ese en concreto do que estábamos collendo mostras, unha vez máis precisamos de novo da estatística, para establecer un promedio de bacterias nesa zona do corpo que vai a ter un individuo calquera que collamos da poboación. Se queremos concretar en números, por exemplo, no caso do intestino, hai ao redor de 100.000 millóns a 1 billón de bacterias en cada gramo de contido intestinal. E se pensamos na pel, a densidade bacteriana é moito menor, chegando a conter entre 1 millón e 10 millóns de bacterias por centímetro cadrado, dependendo de se a zona é máis ou menos húmida ou graxa. Chegados a este punto, xa temos identificadas as zonas clave e estimada a densidade bacteriana en cada unha desas zonas, polo que, por último, só nos queda calcular o número total de bacterias que temos no noso corpo, sumando todas esas estimacións realizadas. Como exemplo, para unha persoa que pesa sobre uns 70 kilos, estudos recentes observaron que o corpo contén aproximadamente 39 billóns de bacterias. Pero non hai que esquecer que estamos falando de estimacións. E ollo, este número sempre vai depender de factores como a idade, a dieta que leva a persoa ou a súa saúde. De feito, cando tomamos antibióticos, modifícase significativamente a cantidade de bacterias que temos no noso corpo. Ben, e con todo isto, agora sabemos que temos unha chea de bacterias no noso corpo, pero temos a mesma cantidade que a de células? Temos máis? Temos menos?
Pois o certo é que temos lixeiramente máis bacterias. Aproximadamente por cada célula que temos no noso corpo temos 1,3 bacterias. É dicir, que a proporción de bacterias e células no corpo humano é de 1,3, 1. E se utilizamos as estimacións que comentábamos antes, entón un corpo que contén 39 billóns de bacterias ten 30 billóns de células. De todos os xeitos, aínda que as bacterias son moito máis numerosas, as células humanas son moito máis grandes, superando amplamente as bacterias. Pero nós estábamos falando de cantidade, non de volume.